deseo de esta obra surgió cuando me encontré con un texto de Helena Petrovna Blavatsky, que é unha grande filósofa mística, quizás a muller máis sabia do seu tempo, do século XIX, foi a fundadora da Sociedade Teosófica Mundial e a alma inspiradora da Sociedade Teosófica. E ela, os últimos anos, o último ano da súa vida, na revista Theosophist, ela escribiu toda unha serie de artigos que eran comentarios esotéricos sobre pistisofía. Claro, como non somos bastante estudosos de toda a obra desta personaxe, e a verdade é que non coñecía estos últimos artigos que tiña escrito, pois dixemos, eso temos que editar, temos que traducir e editar, porque esta obra non estaba editado en portugués, en español se tiña recién editado en México, unha traducción ao español, e decidimos facer a edición que incluía os comentarios dela aos textos de pistisofía. A cuestión é que, cando ya se estaba en medio do traballo, vimos, primeiro, que ela non tiña feito toda a obra completa do Pistisofía, porque tiña morto. Ela morreu, foi o último ano da súa vida, e foron 8 ou 9 números de Theosophist. E depois, o traductor, que era un discípulo dela, que é Mead, J.R. Mead, unha persoa moito erudita, coñecedor do latín, do grego, dos clásicos, era discípulo de Max Müller. Ele fez unha tradução que saiu na revista, que foi comentada por Helena Petrovna Blavatsky, mas depois fez outra tradução 30 anos depois, ou 25 anos depois, que era bastante diferente a que tiña feito na juventude e que si tiña sido comentada por Helena Petrovna Blavatsky. Claro, isto nos levou a un problema, e que como non había forma de caixar os textos, non había forma de dizer, o tentamos, lo tentou Gabriela, mas finalmente dixemos, non é posible. Depois me encontré há unha semana un traductor que consiguió casar os textos, imagino que con moita apresado, e editou a obra completa de Pistisofía con todos os comentarios de Blavatsky como notas ao pé de página. Mas nós non conseguimos e dimos, ben, o único que podemos facer é editar a tradução completa, a segunda tradução que ele fez. Además, non sería moito decoroso se ele consideraba que a segunda tradução era mellor non se editar a primeira e depois juntar textos os uns con os outros. Non era moito honesto. E, se acaso, o próximo ano, se vemos que isto ten unha boa recepción esta obra, pois, se acaso, editar os textos de Blavatsky só con os fragmentos correspondentes a Pistisofía. De todo modo, no curso desde o próximo fin de semana, si vamos a comentar algúns destes textos. Pistisofía é unha obra que, cando apareció en escena, que estamos a falar de 1770, máis ou menos, dun tal Dr. Askew que tiña comprado a un libreiro e non se sabe ese libro de onde tiña conseguido, é un manuscrito, e o British Museum compra este manuscrito, a familia do Dr. Askew. No momento que aparece este texto, se converte prácticamente no texto gnóstico máis importante coñecido, porque dos gnósticos, o sea, os primeiros gnósticos cristaos ou non cristaos, o sea, o primer gnosticismo que surge, prácticamente non sabíamos nada. O sea, o poquísimo que se sabía era os comentarios dos seus detractores, dos cristaos que foron detractores e que os perseguían como se fose o diabo encarnado. Entón, tentábamos reconstruir os textos e as doctrinas deles con as críticas, con os seus críticos, mas eso era difícil. E o único que se posuía eran dos textos, o Códice de Berlín e outro códice, de Bruce, creo que se chama, outro códice, que eran libros moito pequeninos, mas todo isto mudou cando, a mediados do século XX, aparecen os documentos de Nag Hammadi, todos os textos de Nag Hammadi, e aparecen moitos textos gnósticos, de moitas escolas diferentes. No seu momento, non se sabe cando ya se comeza a estudar Pistisofía, porque claro, foi sorprendente, ¿no? Para todos os estudosos, aparece un texto, además, é sublime, os ensinamentos, a linguaxe, na poesías, as metáforas que usa, é un texto verdadeiramente sublime, como os de moitos outros gnósticos de Nag Hammadi. Cando se comeza a traballar e se ve todo o tesoro que há, pois
se ve que é o máis importante do que se coñecía até a época e se ve claramente que as críticas dos cristãos eran críticas moito partidarias, por non dizer sectarias, que había unha acción como de guerra verdadeiramente naquela época. Há que dizer que os primeiros séculos do cristianismo, sobre a figura de Cristo, sobre a mensaxe de Cristo e todo eso é un auténtico puzzle, un verdadeiro puzzle. É moito difícil saber o que é certo, o que non é certo, o que é antes, o que é depois, mas sí, pero pouco que sabemos, as obras de San Paulo é do primeiro que há, e depois o cristianismo gnóstico é o que ven justamente depois. Até o punto de que há autores que dicen que esta obra é do século II despois de Cristo. Há varias versos, uns que dicen que é do século II despois de Cristo, que significaría prácticamente o inicio do cristianismo, outros que dicen que é do século III. Bueno, pues há algún que dice que é do século VIII, non, mas ese non ten ninguna... que dice, os especialistas dicen que non ten sentido as súas argumentacións. O sea, século II ou III é o máis probable. Tamén este documento non é un documento único, na realidad son dois como... há un libro, há unha parte que claramente o libro do Salvador, que sería un texto coherente, homogéneo, onde Cristo, despois de 11 anos de ter sido crucificado e de ter ensinado aos seus discípulos, experimenta unha transfiguración, e depois se mistura outro texto onde Cristo, justamente despois de ter renacido, despois da resurrección, pues comienza a ensinar a seus discípulos. Se ve claramente que son dos libros diferentes que están misturados. De facto, o carácter é diferente. No texto se tratan algúns dos tópicos propios da religión gnóstica, ainda que a religión gnóstica moitas veces é un nome que damos a moitas correntes diferentes, mas que tiñan certos elementos mágicos, mistéricos, mas que na realidad eran diferentes, y nunca se sabe exactamente a quién pertenecía esta obra porque é un anónimo. Se pensou que era de Valentín, da escola valentiniana, porque había certas semellanzas e a doctrina da alma que cae na materia, que é Sofía neste caso. Outros dixeron que podían ser ofitas reunían culto á serpente e todo o simbolismo da serpente asociado. Nos regatamos ese simbolismo na contracapa, que aparece unha imagen de William Blake, onde está Eva pues con a serpente como renacida. A serpente quasi non se ve, mas está na parte da capa. É unha imagen moi bonita de William Blake. Y en definitiva no se sabe realmente a quién pertenece os libros, porque son varios libros. Pero menos, además se encontraron dois letras diferentes, correspondentes a dois copistas diferentes, o cual faz o misterio máis grande. O propio nome non se sabe qual é o nome, sería o nome Piscis Sofía, mas quizás o nome mellor sería un fragmento, unha porção dos libros do Salvador. Porque as cenas de Piscis Sofía son moito importantes, mas non é o total da obra, é unha parte da obra nada máis. E o que é o total da obra son os ensinamentos esotéricos do Salvador, que Jesús non aparece como Cristo, todo o misterio, nunca aparece o nome de Cristo, aparece só o nome de Jesús. E tamén non se sabe por qué, porque non há ningún tema de tensao con os judeos, ni de tensao, o sea, é unha especie como de filo judaizante, ¿no? Usa moitos salmos de David, usa un texto que naquela época non se coñecía, e ao primeiro coñecimento que se teve foi precisamente pelo Piscis Sofía, que é as Odes de Salomón, e que depois se encontrou texto íntegro das Odes de Salomón a principios do século XX, e se reconstruyó o que se consiguió máis os textos das Odes dos himnos, das Odes de Salomón que aparecen cá. En todo caso, os salmos de David e as Odes de Salomón son interpretados de forma completamente esotérica. Quer dizer, se ve o que podemos interpretar literalmente e o que interpretan pues, María Magdalena ou cualquiera que este interpretar os textos e Dios santo, isto é moito profundo. Unha interpretación que va moito máis alén do a pé da letra. Piscis Sofía é unha obra que trata moitos temas, é quasi como un resumen de doctrinas herméticas ou doctrinas esotéricas. Unha das cousas interesantísimas que fez Madame Blavatsky foi facer unha correlación de termos entre os termos que aparecen en Piscis Sofía
e os termos da doutrina secreta e en concreto da que ela explicou na Sociedade Teosófica e na súa obra, da doutrina secreta Isis sin veo, e aparece, pues, por exemplo, relaxada entre os planos de consciencia cósmicos, Adi e Anupadaka, que son os planos de consciencia superiores máis sublimes, e o misterio, ¿no? O misterio inefável, e depois o logos solar, e depois diferentes planos de consciencia, até chegar a Atma, que sería o máis elevado do ser humano, ata onde pode chegar o máis elevado do ser humano, e depois a mente na emotividade, e va facendo as correlações entre os planos cósmicos, psicológicos e até físicos, e eso é muito interesante, porque eso te dá pautas para poder entender con moita máis profundidade, e porque o tema dos planos cósmicos, os planos da alma da natureza en Pistisofía é un auténtico laberinto. Non sei se existe a palabra en portugués galimatías, existe a palabra galimatías, é un galimatías, o sea, é unha cousa difícil, laberíntica, complexa. Fala de moitos nomes, de moitos planos da natureza, e moitas veces non sabe claramente que está antes, que está despois, que está encima, que está en baixo, e se o que está a dereita, o que está a izquierda é superior, o que está a dereita, claro, al principio o que está a izquierda, e bueno, o único que fica claro é que o máis alto, o 13º eón, os 12 gobernadores, bueno, o tesoro da luz que está encima, os misterios tamén están máis encima, e depois se chega a toda unha parte sideral, os gobernadores dos astros e demais, e finalmente se chega ao mundo, e depois ao submundo, que está constituído por unha tríade, que, a ver se me lembro ben, é caos, amenti e... yo tengo que leer. Qual é? E a oscuridade máis exterior, o caos, o amenti e a oscuridade máis exterior. E já depois está o dragón, que envolve todo, e fora do dragón o frío, o terror, a nada, o sea, a expulsada alma do reino da existencia. Ese sería un pouco a sucesão de planos que aparecen en Pistisofía. Eu tiña pensado dedicar o tempo da presentación do libro a tocar algúns dos temas que aparecen e falar un pouco, alguna explicación de algúns dos temas que aparecen, algunhas reflexaos sobre estes temas, sabendo que eso depois vamos a desenvolver moito máis ampliamente junto con a historia e todo o fenómeno do gnosticismo no curso que vamos a facer este fin de semana, no? O seguinte, o sábado. Teño Jesús, o misterio de Jesús. Jesús aparece como aquele que ensina aos discípulos, que son homens e mulleres, quasi igualitariamente, mas pouco a pouco va asumindo características cada vez máis superiores. Depois, cando obtén a transfiguração, se ve que na realidade ele era unha potencia de luz chegada desde un plano de conciencia elevadísimo, mas finalmente, já quasi no final do libro, ele se converte e fala como o primeiro misterio. O primeiro misterio, como se dixésemos, o espírito universal. O sea, como se dixésemos, o logos universal, o a eternidade que está detrás de todas as coisas, e ele se manifesta como a luz espiritual que enche toda a natureza, todas as almas humanas, todas as almas de todo o que existe. Cuando ele se manifiesta desta maneira, sucede, pues os discípulos fican aterrados. O sea, há varios fragmentos en Pistisofía onde diz, no brilles tanto que ficamos cegos, o non nos fale de temas así porque ficamos locos. O sea, cegos o locos. E ya él desce un pouco e asume unha figura humana e bueno, va guiando aos seus discípulos. O sea, que él sería a esencia de todas as coisas. Há un dos temas máis perseverantes en Pistisofía é a luz espiritual. O sea, a chave de todo o que existe é luz espiritual e recuperar esa luz, obter esa luz, no deixar que nos roben esa luz, que nos vampiricen esa luz interior, e, en certo modo, há unha especie como de corrente cada día de luz, como si as entidades de luz que existen no universo, e aquí cá se refere aos seres humanos, claro, nada máis, estivesen a percorrer circuitos, laberintos, percursos a maneira quasi da magia egipcia, e ter que superar toda unha serie de probas para ir sendo purificados. O sea, toda a evolución, no fondo, é unha purificación da luz. O sea, todos nós temos unha luz, mas unha luz misturada, é unha mistura de luz. Cada un dos poderes, cada un dos eons, que depois vamos ver, otorgou unha alma, e a alma humana é a mistura de todo, de todo. Mas, por outro lado, a mistura rejeitada. Isto é un pouco como
o mito da pedra da bóveda, da pedra chave, de unha bóveda, que se diz que foi a pedra que os constructores, está no cristianismo tamén, no Evangelio, a pedra que os constructores rejeitaron. Esa é a pedra máis importante. Pois nos vemos unha pedra da bóveda, a pedra chave, é unha pedra que non encaixa con nada, só encaixa no final. O sea, onde están todas as outras. Un pouco o misterio da alma humana é o mesmo. A alma humana é unha mistura de todos os poderes da alma do mundo, mas no seio desa mistura está o fío de luz do que sería a eternidade mesma, que sería a verdadeira esencia de Jesús, ou do primer misterio do ser humano. E por eso todo o proceso da evolución é un proceso de refinamento da luz. O sea, é como dizer, todos somos luz convertida ou prisionera na materia, e todo o noso sufrimento, todas as nosas provações, todas as nosas dificultades, toda a nosa aprendizaxe é un refinamento da luz, é rejeitar aquilo que non somos e que a luz vaya sendo refinada moitas veces a través do sufrimento. E daí a importancia tamén que ten o perdón e a redención. O perdón para comprender, o perdón é o arrependimento e o perdón. É curioso porque eu como estudante de sistema, como estudante na Nova Acrópole de moitos anos, por máis esforzo que tiña feito, nunca na miña vida de filósofo tiña entendido o significado do perdón cristiano. Quero dizer, como unha persoa que dá unha facada a outro, que comete un acto de maldad, sí, perdoado, ninguén ten que recriminar nada máis, mas ele infringe unha lei da natureza, é o que na India chama o karma, e o karma é executivo, é un poder executivo, non é? Se há unha desarmonía, ten que reequilibrarse esa armonía. É a doctrina do karma. E iso me levaba a non entender a doctrina do perdón. Eso de unha persoa se pasa de toda a súa vida facendo cousas horribles e chegase ao último momento e dice, arrepéndome sinceramente, ao seio de Deus, ao último seo. Pois eso, toda a miña condición de filósofo se rebelaba contra iso. Mas agora comprendí un pouco con o Cristo e Sofía, non que non seja válido a doctrina do karma, ni muitísimo menos, mas que dentro da doctrina do karma, no propio eixo, da roda da doctrina do karma, estaría o eixo e, en certo modo, no eixo está o perdón o conmiseración pela propia natureza humana por todos os erros que comete pela ignorancia da súa esencia. Pois isto é un pouco como a doctrina platónica. Na doctrina platónica o que se diz é que todos os erros que cometen os seres humanos, todos os crimes dos seres humanos é por ignorancia da súa natureza esencial, o sea, a ignorancia da súa luz interior, a ignorancia da súa liberdade interior. E iso leva a ser levado por todo tipo de paixões, de forzas, e esas forzas, pues, que levan, esas forzas unidas a esa ignorancia, o levan a iso. Entón, o perdón é quase como perdoarse a si propio, de ser sempre unha nova oportunidade, sempre unha nova oportunidade. Hai que tentar de novo. Esa idea de que se pode, sí, que a lei gera, a causa gera un efecto, o acto gera unha punição, porque iso está moito claro, no Cristo e Sofía, os actos e as punições dos actos, mas o arrependimento leva a posibilidade de continuar en marcha, de continuar en movimento, de non ficar prisionero do pasado, non ficar escravo do erro e dizer que eu cometí ese erro, bueno, si cometiste, mas o libro da vida ainda está por escribir. Si escribiste mal no libro da tua vida e un erro gravísimo, ainda há moitas páginas que podes escribir. Entón, esa doctrina do perdón, da conmiseración, do arrependimento, é sublime, mas é difícil entender ben como non seja. Vamos, eu entendí ben no Cristo e Sofía, e nunca tiña entendido ben noutros textos cristãos, mas cá fica moito claro, además moi esotérico e claro ao mesmo tempo. Ben, entón, Jesús sería unha especie como de logos, é o primer misterio, é como o equivalente ao logo platónico, o sea, a súa luz espiritual ense toda a natureza, ense todo o que existe. E finalmente asume forma humana e como ser humano pues guía a outros seres humanos para que se convertan un pouco en prototipos ou en paradigmas de aquilo que se debe facer e que cuyos ensinamentos e misterios podan levar ao ser humano a vivenzas pues, sublimes, elevadísimas. Outro dos temas que aparece, vou ir pasando rapidamente por estes temas, é o tema dos éons, todos os temas dos éons, ou éones, non sei como se dice en portugués, éons, ¿no? Éons. De aion. En griego. Y aion. Que se traduce tamén como eterno.
eternidades. Creo que existe en portugués esa palabra. Esto dura tanto como si fuese un eón, un eón, ¿no? Eón, una eternidad, o sea, también significa eternidad. Y nos usamos, por lo menos en español se usa también con el significado de eternidad y creo que acá también. Es que sí dice que esta obra fue escrita en griego, o sea, o original fue escrito en griego, mas o Pisi Sofía está en copto sajírico, quero lembrar, ¿no? Copto sajírico. Mas se ve que ese texto copto é unha tradução do grego, porque aparecen moitas palabras en grego, moitos termos, ainda adjetivos que non son capaces de traducir onde están en grego. E depois é unha cosa curiosa que conta o prologuista. Diz, a lingua grega é unha lingua que é de unha enorme sutileza en argumentación e con unha capacidade mental enorme, o que permite facer orações extremamente complexas, o sea, orações de oração principal, oração secundaria, oração terciaria, oração cuaternaria, con unha árbore mental, e permite traballar con todas esas dependencias de enunciados. Ben, a lingua copta, ou pelo menos o copto daquela época, non permite iso. E o texto de Pisi Sofía é un texto simple, va expondo cousas de forma moito simples. E o prologuista diz que moitas veces o traductor do grego se encontrou con frases tan longas e tan difíciles que directamente cortou a frase pola mitad e perdiu completamente o seu sentido da frase e de facto non se entende. Eu lembro discusións que teve con Gabriela Mellanoite cá diciendo, mas Dios santo, que quere dicir isto? Si que non se entende, e é que non se entende porque é que é unha frase que estaba en grego e se entendía, mas o propio traductor copto acortó y enlazó como pudo y realmente es que no tiene sentido, no es que nos no entendésemos, es que Met no entendió y parece ser que no se entendía porque era una traducción de una lengua muy simple y de personas simples sobre estructuras mentales muy complejas como es esta lengua griega, que es una lengua filosófica por excelencia, como sucede con el sánscrito, que es ainda más filosófico. Entonces, los eons son planos da existencia, o sea, a idea é de que todo que existe, este é o corpo físico que nos rodea, mas existiría un corpo, vamos a chamar vital, outro emocional, o sea, há toda unha serie de planos dentro da natureza até chegar ao inefável. Eses planos, ou pelo menos a partir de certo nivel que os planos da natureza ou da existencia tornanse da alma da natureza, tornanse objetivantes, no objetivos, más objetivantes, a partir de ese momento aparecen los eos, que son ciclos, poderes y rectores. Nos entendemos muy bien esto en la doctrina secreta de Blavatsky cuando él fala de globos, rondas, cadeas, una serie de términos que usa para decir que todo aquello que entra en la manifestación, entra en los ciclos de existencia, tiene que pasar por ciertos jerarquías o poderes creadores, por ciertos reinos o planos de conciencia o periodos de tiempo al mismo tiempo, porque las almas pasan por esos reinos. Es como si dijésemos, esto por un ejemplo, imaginen que sea cierto o aforismo cabalístico que dice a pedra se convierte en planta, planta se convierte en animal, o animal se convierte en hombre, o hombre se convierte en anjo, o anjo se convierte en Deus. Es un aforismo cabalístico. Imaginamos que fuese cierto. O que veríamos es que hay una realidad sutil, esencial, un rayo de luz pura, que está pasando por la condición de pedra, por la condición de planta, por la condición de animal, por la condición de hombre, por la condición de anjo, bueno, y todos los niveles que existan. Entonces, cada una de esas condiciones tiene sus propias leyes. O sea, tiene su propia existencia, sus propias leyes, sus propias condiciones, a su propia justicia. O sea, las leyes de causa y efecto están reguladas en ese eón. Entonces, o eón es un espíritu, o una fuerza, o un gobernante, o un periodo, o un ciclo, que donde las reglas son estas. O sea, esta alma que rege este eón, este es el propio eón, y cada eón tiene un número. Y quien dice un número dice una cualidad, un poder, una naturaleza, unas condiciones, etc. Entonces, son al mismo tiempo planos de conciencia, porque en cada uno de estos eons es donde las almas van obteniendo conciencia, porque se va, su luz pura, perfectamente refinada, se va misturando con las luces dos eons, o con la sustancia dos eons, y en cierto modo
pues se convierte en un plano de conciencia, porque si no un vehículo non ha conciencia, quer dizer, si non ha nada que, como dixo Bhagavad Gita, o campo e o coñecedor do campo, un sujeito sabe que é sujeito cando há un elemento que o faça circunstancia, o sea, que faça limite. Si nós non tivésemos nada no cual proyectar a nosa conciencia, quizá non teníamos ni conciencia. O sea, a conciencia só pode existir cando se encontra con algo. Eso que se chama na filosofía indiana o campo e o coñecedor do campo. O sea, é o sujeito do coñecimento e os planos onde existen os objetos de coñecimento. Cá é exactamente o mesmo. No momento que os eons se converten en escenarios para o espírito, se converten en planos de conciencia, ou se converten en escenarios para a conciencia, en reinos da conciencia. Cada un deles con as súas leis, con os seus misterios, con o seu misterio, cada un deles otorga o seu misterio á alma, cando a alma ascende de novo ao espiritual. Son vehículos que se van sumando para a esencia humana, son poderes, mas esos poderes son ao mesmo tempo inteligencias e son espíritus. O sea, é como se dice, por exemplo, na doctrina secreta. Si de onde que ven o rayo espiritual que forma ao ser humano? Por dizer ser humano, podemos dizer cualquier ser da natureza. E se diz, pois a terra o dá o corpo, e ainda a sustancia con a cual texe os seus pensamentos e a súa emotividade, e a vitalidade ven do sol, e o espírito ven do lobo solar, e mas algo en nós se supone. O sea, si alma é verdadeiramente eterna, debe haber algo na alma humana e na alma de todas as coisas que seja anterior ao propio sol. Evidentemente, eso non pode ser de outra maneira. E o que é? E vamos a ir retrocedendo até que nos encontraríamos con luz pura. É como a luz na cosmoloxía actual. Na cosmoloxía actual, a luz é previa aos sóis. Muitas veces pensamos que os sóis e as estrelas facen a luz, mas non é certo. O sea, segundo o noso conhecimento actual de física e de cosmoloxía, non son os sóis os que facen a luz. Os sóis libertan a luz prisionera. O sea, os sóis libertan a luz, mas a luz existe desde o momento do nacimento do noso universo. E quizás sea o mesmo con as almas. Ben, outro dos elementos que aparece en Pistisofía, que nos chama moito a atención, é o tema da reencarnación. E nos chama a atención porque é exposto de forma completamente sinxela, natural, aberta. Quer dizer, non aparecen justificacións de ningún tipo, ni aparece, cuidado, este conhecimento muito secreto, non se dá como algo completamente natural. O que nos leva a pensar que desde os primeiros momentos do cristianismo había escolas, posiblemente as de carácter gnóstico ou ainda as de carácter filosófico, como as de Alexandría, a escola catequética de Alexandría, onde se ensinaba de forma natural a reencarnación. O sea, que non era un tabú, porque nesta obra se expone como unha cosa completamente natural, non atensaos, que van a ouvir isto, sei que é difícil de aceptar. Isto é cristianismo, porque a figura que aparece continuamente é Jesús, o ensinamento de Jesús, e o discípulo de Jesús, e María, madre de Jesús, e María Magdalena, e Pedro, e Andrés, e todos os discípulos. O sea, é cristianismo, só que un cristianismo máis esotérico, máis, e que fale de forma tan simples da reencarnación. O que fala da reencarnación é que as almas ten que facer circuitos. Son os circuitos da existencia, que están regidos pelos éons, ou por veces en laberintos dentro da materia. E neses circuitos tamén ten que obter as súas penalidades se non desenvolver a súa natureza e pecan, o sea, se cometen erros. Mas ese percurso de circuitos até que a alma non sea plenamente luz e se separe de todas as entraves que o ligan, digamos, ao primer misterio, pues, e até que coñeza e viva todos os misterios, como si cada plano de conciencia tivese o seu misterio, o sea, cada un deles tivese a chave que permite abrir a porta, que permite ter a vivenza, pues até que non cumpla todos os misterios de todos os planos de conciencia e chega ao inefável, ou pelo menos ao primeiro misterio, a alma ten que facer circuitos. Facer circuitos significa voltar á Terra, encarnar, volver a nacer. A varios capítulos do segundo libro, porque en realidad son dos libros juntos,
Lo segundo, donde explica cómo se une alma o bebé, además es curiosísimo todo el proceso con detalle, y esto es el lado plasma da alma que encarna ese lado por tal poder, y esto por tal poder, y esto por tal poder, y cómo fica alma prisionera da materia, y después las pruebas que tienen que pasar, bueno, y que si no cumple o designio final, que eso es difícil de cumplir, pues tienen que voltar otra vez a transmigrar, o sea, tienen que voltar a encarnar. También encarnazado puede ser por amor y compaisao, como caso, así como a doctrina dos avataras, ¿no? Porque se ve también que Cristo, o sea, Jesús, perdón, porque Cristo no aparece, Jesús antes de ser y falar a la humanidad se tiña manifestado como, creo que el profeta Elías, y también una parte de él como San Juan, ¿cuál era? San Juan Bautista, ¿no? Ainda que él estaba vivo, más una parte de él, o sea, Jesús estaba vivo, más ainda así una parte de él tenía entrado en San Juan Bautista, lo que significa que ahí ya nos encontramos no solo con la encarnación como una necesidad, más también la encarnación como un acto de amor, como en el caso de que eso nos lleva directamente a doctrina dos avatares de la India, donde o Logos se encarna como un acto de sobreabundancia y de amor, y no como un acto de necesidad o por imperio do karma. Bien, otros dos temas que aparecen son los pequeños y los grandes misterios. O sea, a pequeños misterios, un misterio, a palabra misterio, o misterio no sentido griego da palabra, ven de una raíz que significa permanecer en silencio, de esto no se fala, esto se vive. O sea, existen vivencias que no son para falar, son para o corazón. Y falar de cosas muy sublimes es considerado casi como una profanación. Esto, como decían los egipcios, esto es para o corazón, no es para la lengua. O sea, hay cosas que son para la lengua, que son todas aquellas con las cuales podemos refletir, etcétera, etcétera. En el momento que estamos a pensar, estamos a falar silenciosamente, más estamos a falar, y a otras que no son casi ni para pensar nelas, son para aceptar, vivir, desenvolver, como se acoge una semente na terra, esa semente va a crecer, así se acoge una verdad no corazón, y esa verdad va a crecer y no va a ser perturbada por exposiciones, ni a mente propia, ni a mente de los otros, menos ainda, claro. Son vivencias sagradas. Y así también no se fala de ellas, porque era impío falar de aquello que era vivido y revelado en los misterios. Y no solo era impío para mantenerlo secreto, que también. Era impío porque se decía, es que en el momento que se fala ya entró en el mundo, y estas cosas no deben entrar en el mundo, deben estar en el corazón, siempre en el corazón. Entonces, los misterios, pequeños o grandes, son vivencias profundas, revelaciones, estados de conciencia en que alma se transmuta, o sea, una verdadera recepción, es como es fecundada por una vida ya espiritual, o por una revelación, es fecundada por una apertura interior. Y ¿cómo se habla de un misterio? Por veces esos misterios se alcanzan con palabras mágicas, otras veces con diagramas. Bueno, aquí entramos en un terreno medio mágico, donde hay gente que sube mucho y faló poco, y otros que falaron mucho y hicieron bastantes tolices. Mas sobre estas cosas, generalmente, aquellos que lo viven falan poco, y los que saben de verdad falan a sus discípulos más directos, y muchas veces los discípulos tienen acceso a palabras y nada más, porque no están a la altura de esas revelaciones. Después eso va a pasar en el cristianismo normal como los sacramentos. La palabra sacramentos son misterios. Inicialmente, lo que llamamos sacramentos era vivencia de un misterio, como si fuese un misterio de la propia vida, ¿no? O bautismo, a confirmación, o matrimonio, que también varió. Al inicio no eran 7 sacramentos, fue ya bastante avanzado el cristianismo. En cada uno de esos misterios, a alma subiría un degrau na escala do céu. Bien, otro tema que me parece interesante, dos sorprendentes, dos realmente sorprendentes, é o tempo final, o sea, o final dos tempos, que no cristianismo, ya como religión, que ya fica clara a partir del siglo IV después de Cristo, pense que a partir antes del siglo IV antes de Cristo, o cristianismo é unha confusión enorme. A partir del siglo IV é unha confusión explícita, o sea, ya hay muchas corrientes, muchas sectas, movimientos, escolas, mas ya se sabe que están por ahí.
De antes non se sabe nada. E só a partir do século IV finais e o século V comezan a aparecer o cristianismo máis ou menos como a religión que coñecemos. Mais ou menos, non exactamente igual, mas máis ou menos. Hai cousas moito curiosas, por exemplo, na misa de Braga, na ceremonia da misa do ritual de Braga, de la cara Augusta, há investigadores, eruditos, expertos neste tema, há moitas discusións, mas há uns que dicen que o primer ritual da misa que existe en todo o mundo é o de Braga. Outros que dicen que é o de Toledo, que a misa é mozárabe, mas e justifican por qué. E há cousas curiosísimas, por exemplo, no misal de Braga, que se perpetúa até a época actual, se diz, a persoa non pode confesarse e pedir o perdón dos pecados só unha vez na vida, só unha. É curiosísimo, non? Porque eso estaba feito para gente que tiña asesinado, que tiña feito cosas terribles, e a persoa non podía seguir para frente con eso. O sea, a súa vida non podía ir para frente. O sea, só restaba suicidarse, o cual, pues, en fin, non é o mellor para a alma, ou como se pode continuar vivo depois do sentido do peso, que xa unha persoa asesina a outra e fica sin peso, mas unha persoa que teña consciencia, que teña alma suficientemente sá, depois de iso, como consigue respirar, como consigue viver, o seu corazón se converte nunha pedra, entón se facía só unha vez, é curiosísimo. Digo para que vean que na realidad o que chamamos cristianismo actual foi unha evolución, síntesis, integración de moitas correntes que dio o produto final, mas que inicialmente as cousas son, é que ni sabemos como son. E é curioso porque o que nos chamamos o final dos tempos foi pues quasi como un dogma realmente do cristianismo, no cual se dicía, nos vamos a presenciar o final dos tempos. O sea, os auténticos cristaos, e eu sei porque teño familiares que son cristaos de puro sangue, creen no final dos tempos. O sea, pensa que no tempo que está vivo vai haber o final do mundo. Eso é, e eso vemos desde o século V, VI, VII, VIII, IX, X, XI. O sea, vamos a ver todos os séculos, en todas as xerações, que sempre os cristianos dixeron este é o final do tempo, vamos a viver o final do tempo, o final do mundo, o sea, o apocalipsis. Ben, cá no Piscis Sofía non aparece ese final dos tempos, aparece un moito máis filosófico e esotérico. Diz, é claro que non a final dos tempos, a pesar de que cristianismo, e é sorprendente, pois sendo o cristianismo nos fala de que se va a viver a chegada de Cristo, de Jesús, ao final dos tempos. Non. As almas ten moitos percursos que facer, moitos circuitos que facer. O significa, alma con moitos circuitos que facer significa moitas vidas. Moitas vidas suceden en miles de anos, o que significa que non va a haber un final dos tempos certo. O final dos tempos é outro, e quizás o cristianismo religión tomou destes textos mistéricos, tomou o concepto de final dos tempos máis, o adulterio, e o convirtió en algo moito diferente do que era inicialmente. No concepto inicial, pelo menos tal e como aparece en Piscis Sofía, o final dos tempos é que as almas están a facer un percurso e faça o que façan serán perdoadas. Serán perdoadas significa que van a ter que sufrir purificacións e expiacións, mas siguen para frente e van a ser benvindas, e sella cual sella o erro que cometa, o primer misterio va a perdoar. Va a perdoar non significa que non teña que ter punizado, mas significa que despois da punizado continúa libre de culpa, pagada. Unha vez que se pagou a dívida, fica libre de culpa. E a unha pregunta que facen a Jesús e dice, mas se iso é así, non há problema en darse prisa, non é necesario esforzarse en chegar a libertação, en chegar ao final do camiño, en chegar á luz absoluta. Porque tú nos estás a dizer que temos que esforzarnos, mas cada que vemos son que há miles de circuitos, miles de vidas, que é un pouco o que pasa na má concepção da reencarnação, por exemplo, na India, que dicen, non faças isto, ya farás a próxima vida, non te esforces por isto, ya te esforzarás, non, eso é unha versão adulterada. O sea, é certo que a reencarnación na mentalidade oriental significa que unha vida nunca dá para desenvolver a alma na súa plenitud. Eso é, eu lembro un
unha estudante de Nova Acrópole que estaba, falamos da reencarnación e ela se estaba reencarnación. É unha teoría, ¿no? Saber, ninguén sabe absolutamente nada, de forma absoluta, pelo menos. Mas a pessoa dixía, no, estoy convencido de que non ia reencarnar nunca máis. Mas non porque fose cristán ou dunha religión do que non existe a reencarnación, porque esta persoa acreditaba na reencarnación. Eu ia forzarme para non tener que encarnar nunca máis. E digo a persoa, vamos a ver, eu recoñexo que unha persoa con un esforzo pode conseguir cosas importantes. Mas tú pensas realmente en que melloraste íntimamente nos últimos 20 anos da tua vida. O sea, un melloramento real. O sea, adquiriste alguma virtude de forma determinante, de forma inequívoca. O sea, ahora eu soy paciente. Antes non era paciente, mas ahora conquisté a paciencia. Podes dizer que, ollándote a ti mesma, de forma clara, que tú tes avanzado esencialmente, no formalmente, que podemos avanzar moito formalmente, mas esencialmente que tes dado enormes saltos evolutivos nos últimos 20 anos? E tú pensas, cuántos degraus pensas que há de vivenzas e de comprensado e de virtudes e de amelloramento esencial entre o que non somos agora e o que pode ser un Cristo, un Buda, Tú pensas a comprensado un Buda, a liberdade dun Buda, a ecuanimidade, o amor que pode desenvolver por todos os seres vivos. Tú pensas que eso está así? O sea, que vas a facer un esforzo como pedalear unha bicicleta e vas a facer moitas orações, moitas disciplinas, moitos jejuns, e vas a esencialmente a mudar desa maneira. E a persoa vio con perfecta clareza dice, no, pues entón, penso de outra maneira. Que dice, se trata de ir subindo de graus, non de dizer, voy a chegar ao final da escada, porque tú consigues ver o final da escada, consigues imaginar a plenitud dun Buda, ou a plenitud de un Cristo, ou a plenitud de, non sei, do que queran, dos deuses olímpicos. Se unha persoa é pagán, da igual, é o mismo. Pois non, evidentemente non. Bueno, entón, o díase connosco, que é un concepto que aparece na doctrina do budismo vajrayana, e aparece en Egipto tamén, o sea, mas tal cual, con o mismo nome, o día se connosco. Ese nome, o día se connosco, o sea, ven connosco, volta, retorna a nos. Ese día é mencionado con ese nome, o día se connosco, como o final dun ciclo evolutivo. E é o final, pelo menos do ciclo, depois já continuará, mas dese ciclo é o final. Un ciclo que estamos a falar de centos de millóns de anos, ou quizás máis, ou quizás de miles de millóns de anos. E en Egipto se fala dese día, e en Tíbet aparece o grande día se connosco, onde todo retornará á unidade primeira. No Pisi Sofía se fala dese concepto, o día se connosco. E diz, cuidado, diz Jesús, porque tú dices que temos moitos circuitos, e é verdad que o percurso humano, da alma humana, ten miles de circuitos que significan encarnações, que facer. Mas tú non sabes cando va a ser o final. E na mentalidade do Pisi Sofía, quizás encubrendo coñecimentos máis internos e esotéricos que nos explican, dice que cando se cumple o número de almas, a porta se fecha. E unha vez que a porta se fecha, a porta ya non se abre. O sea, por moito que a alma tivese esforzado, evoluído, cando ya se fecha completamente, e ese é o concepto final dos tempos do cristianismo. Só que é un concepto que está moito expandido, porque non se va a vivir hoxe, se va a vivir quizás en 1 millón de anos, ou en 1000 millóns, ou en 100 millóns de anos, ou o tempo que sella, mas há un tempo onde a porta se fechou e o que pasa depois ya non se dice, ni se sabe, mas o que se sabe é que ya non pasan pela porta. O sea, aí fica fora. E como ninguén sabe ese número, é unha idea moito curiosa, ninguén sabe o número de almas que é preciso chegar a conta, mas cando chegue ese número, a porta se fecha. Tú sabes cuál é ese número e cuántos chegaron e cuánto faltan por chegar, entón sabes cuánto tempo resta. E se non sabes cuánto tempo resta, corre, porque se trata de chegar o antes posible. É curioso porque no Tíbet non se diz número de almas, se diz tempo. Só que non se diz que tempo, mas se diz tempo. Se diz que há un tempo e cando chega ese tempo, a porta se fecha. Só que estamos a falar de tempos de millóns de anos. Millóns, de decenas, de centenares de millóns de anos. Mas que há un tempo. Cando o tempo se cumple,
non significa que fiquen extinguidas as almas, mas as almas ya non pasan ao seguinte degrau e ten que voltar a repetir todo o mismo traballo que fixeron. É como, non pasan de un eón a outro. Como, imagine, como se as almas que habitan as plantas, cando van a pasar os animais, ya non pasan aos animais, porque non superaron o degrau. Ou as almas que pasan dos animais aos homens, segundo o ensinamento cabalista, pois non pasan. Ou as almas que van a pasar dos homens a máis do que homens, pois van a ter que voltar a ser homens cando os seus compañeros van a ser máis do que homens. E iso vai ser horrible, será horrible. Porque claro, eso é que se tú dices a unha crianza que non va a crecer, é o peor que se pode dizer unha crianza. O sea, porque na natureza todo evolúe, todo crece, todo avanza. E dicer, non se gaste, tens que repetir. Eso, claro, non é repetir, tens que estar un ano máis, non, tens que estar unha eternidade máis. Eso debe ser infernal. Entón, a eso se refiere. É curioso porque quizás pensen que cuando, y no voy a tratar mucho más tema porque esto da para un curso entero y va a ser el curso que vamos a desenvolver el próximo día. É curioso porque muchas veces no comprendemos por qué os calvinistas tiñan esta idea. Ustedes saben que no calvinismo, que no sucede no protestantismo, no luteranismo, no calvinismo, desde o inicio, desde que a persoa nace, ya está escollida para ir ao ceo ou para ir ao inferno, o cual, para unha mentalidade máis aberta, máis cristá ou máis filosófica, é unha cosa dramática. Da igual o que fasas, o sea, no calvinismo máis estricto, da igual o que tú fasas, só que se non estás predestinado vas a facer cousas máis vilás, vas a ter pouco suceso. O calvinismo teve moita importancia finalmente na Suiza, e as persoas que ten suceso esa era a proba de que ian ao ceo, e as persoas que non tiñan suceso pues iban ao inferno, un pouco como en Estados Unidos, ¿no? A persoa que non ten suceso va ao inferno, un fracasado, ¿no? Un failure, fracasado, é o peor que pode pasar a unha persoa, non ter suceso. Eso é mentalidade calvinista. Mas é curioso porque quizás iso foi adulterazado de un conhecimento que viña de atrás, mas adulterazado, non que iso seja certo. O que é certo é que há un número de almas que van a pasar a porta, e cando os que seguen ese momento, segundo o Pisti Sofía, a porta se fecha. Segundo as doctrinas tibetanas, non é un número de almas, é realmente un tempo. Cando se cumple ese tempo, a porta se fecha. Ben, e un tema máis, porque aquí teño 16 temas dos quais podíamos falar, e levo 3 nada máis, ou 4. A ver, por exemplo, dúas coisas máis. Unha delas é o avanzado que está este libro con respecto á educación das mulleres. Isto é maravilloso. O feminismo, o que nos resta, o que nos temos dos evangelios, bueno, a muller ni aparecen. Cando aparecen, son tratadas casi de forma medio despectiva, ou para xorar ao pé da cruz de Cristo e se acabou. Ou para lavar aos pés de Cristo e se acabou. Non reciben ensinamentos. Mas é curioso como no texto quizás do máis antigo que coñecemos, porque isto, se é do século II, significa que é tan antigo como os evangelios. O sea, é do máis antigo. O máis antigo real son as cartas de San Pablo. O sea, o máis antigo que temos do cristianismo real son as cartas de San Pablo. E estamos ya, pues eso sería pues, no 80 despois de Cristo. Se isto do século II, sería os textos gnósticos serían dos máis antigos do cristianismo. Porque despois con os evangelios son un problema. O evangelio de San Joan é moito máis tardío, os outros tres na realidad son dois que derivan de un e outro e hai por interpolacións de outro. Bueno, há todo máis historias, máis aparizado. Eso faz que realmente o texto sea do século II. Os evangelios son do século II. E isto, pues, quizás sería tamén do século II. O sea, que isto é antigo. Si é verdade a versão que dice iso, por outros expertos que dicen que é do século III. Mas que sendo tan antigo, Jesús fale a homes e a mulleres, e ten prácticamente os mesmos discípulos que discípulas. Eso é moito interesante, porque o cristianismo se convertiu en unha religión verdadeiramente machista, totalmente machista, desmesuradamente machista. E o judaísmo tamén era machista nese sentido, que usaba unha escola de rabís de mulleres, ou non había naquela época. E, no entanto, ele ensinaba a homes e a mulleres. E, de facto, a persoa que máis comprende os seus ensinamentos e que va a ficar á direita dele, creo que á direita ou á esquerda, mas junto dele, cando
cuando todos se convertan en reis da alma do mundo, no final dos tempos, todos os seus discípulos, María Magdalena, por un lado, e San Joan Evangelista, por outro. Eles son os perfectos, son mellores que os outros, non están ao mesmo nivel que os outros discípulos. E a que está no máximo nivel, junto de San Joan, é María Magdalena. E há un momento onde San Pedro, o apóstol Pedro, o discípulo Pedro, se fica airado porque só estaba María Magdalena a facer preguntas. Mas, e por que ten que ela facer todas as preguntas? Nós temos dereito tamén a preguntar. E fica airado aí con moitos ciúmes. E se sabe que era tradicional os celos, os ciúmes entre Pedro e María Magdalena, literariamente. Non sabemos na realidad siquiera se existiu Pedro ou María Magdalena. Mas nos textos literarios e nos textos bíblicos há un ciúme tradicional entre os dois. E Jesús diz, Pedro, María Magdalena é moito mellor do que tú. É interesante iso. E non só aparece a propia Mãe de Jesús, a Mãe do seu corpo, diz, a Mãe do meu corpo, non a Mãe da miña alma. A Mãe da miña alma é o inefável, é o misterio do inefável. E aparecen varios nomes de mulleres, con lo cual é unha idea moito interesante e a delicadeza con o cual trata o tema e o respeto que dice Jesús que hai que ter para que elas tamén aprendan e que elas están nunha comprensión máis directa que os homens que son sempre están a dar voltas á cabeza e non comprenden as cousas no corazón. Eso é unha especie como de feminismo curioso, sabendo que isto é o primer tempo do cristianismo. Depois, outra idea que quería comentar é a queda da alma. Sofía é o protagonista, quasi o protagonista desta obra é Sofía, Pistis Sofía. Pistis significa fe, mas é unha fe, non exactamente a fe como crenza, é a fe como vivenza de algo, vivenza íntima de algo. E Sofía, Pistis Sofía, que uns traducen como a sabiduría da fe, outros a fe da sabiduría. O caso é que Sofía representa a alma divina dentro do ser humano e que cae na materia, o sea, queda da alma na materia. Mas o curioso que ela cae na materia porque ela está no 13º eón. Há 12 eóns que dá a idea de que é como se fosen os 12 rectores de todo o mundo manifestado, esa idea que se ten máis ou menos. E o 13º estaría justamente por cima disso, dos 12. Sería os 12 e o 13º que está por cima. E depois há moitos outros planos por cima. O tesoro da luz, a virgen da luz, os misterios, o inefável, etc. E entao, ela, nun momento determinado, deixa de cumplir o seu deber dentro do 13º eón, porque é o que dixemos antes, cada eón ten os seus deberes, su traballo, eles están a regir a alma do mundo e están a facer algo concreto. E ela abandona o traballo que está a facer porque fica ollando a luz que ven do alto. E se enamora desa luz. Mas depois non se dá conta de que há unha reflexão desa luz na materia caótica, e esa reflexão é formada por unha entidade que chamase o incoercível, non sei se o traducimos así, incoercível, creo que era, o incoercível, e luces dos 12 eóns misturados con o incoercível entran na materia e se converten nunha especie como de figura con faz de león, unha especie como de Sekhmet egipcia, nós temos por aí unha Sekhmet de adorno, unha especie como de deusa Sekhmet egipcia con faz de león. Mas esa Sekhmet egipcia, que o resultado da unión do incoercível con os 12 eóns, na realidad é a imagen que ela ve da luz, cando en vez de ollar a luz para cima, olla a luz para baixo, a reflexar a luz. O sea, confundir a luz con a súa reflexão na materia. E procura esa luz na materia. O sea, sente o feitiço mágico da materia e cae. Cae e además é odiada pelos 12 eóns e pelo 13º eón, pois tú quen te pensas que tú és? O sea, nós estamos cá a traballar no 13º eón e tú estás a ollar a luz espiritual. Si, todos sabemos que a luz espiritual é maravillosa, mas aquí estamos todos a traballar e tú te saltas o traballo para ollar a luz, fora, non te queremos connosco. Esa é un pouco a idea. E ela enamorada, cae a tu fundo.
Y ahí ven os 13 arrepentimientos de Sofía, donde ella clama a luz desde las trevas. Claro, en las trevas, esa figura con faz de león y otras que aparecen después, comienzan a tentar, en una escena muy interesante, a sugar a luz. O sea, y cuando suban a luz, ella fica convertida en materia, fica convertida en opaca, deixa de ter vida, luz, movimiento interior, vida interior. É muito interesante porque é a historia da alma humana. A alma humana encarna na materia como crianza y después nos desenvolvemos da vida y a medida que perdemos a juventude física, muchas veces perdemos a capacidad de vivir ideas, a capacidad de estar jóvenes internamente, de sentir sueños, de ser idealistas, de imaginar, y nos convertimos en entes mecánicos, inertes, y generalmente pues, nuestros sueños de oro, a nuestro avisado interior, a nuestra capacidad de voar, fica completamente petrificada, porque es sugada nuestra alma, a luz interior es sugada pelas potencias da materia. Então, o que ela diz sobre como as potências da matéria, que são, na verdade, do alto invertidas, como sugan a luz e como se sente ela quando é sugada essa luz e como ela volta os olhos à luz para dizer sálvame, ó luz, porque praticamente todo os arrependimentos de Sofía é chamar a luz primeira, a luz espiritual, para que a salve. E, bueno, a quarta, e já ler a quarta, con esto terminamos a charla. O cuarto arrepentimiento é de un grafismo que, vamos, é arrepiante. A mí me arrepentimiento é arrepiante. Porque é exactamente a natureza condizada alma que perde as asas para voar y que ya ni siquiera se lembra que tenía asas, ¿no? Cuando se da cuenta de que está acá. Dice, então ela pronunciou este arrepentimiento como se sigue: "Oh luz na cual eu confié, escuto o meu arrepentimiento y que a miña voz alcance o tu lugar de residencia. Alto. No fastes de mí a imagen de luz en ti, mas ten cuidado conmigo, si eles me oprimieren, y sálvame rápidamente en el momento en que eu gritar por ti. Pues o meu tempo desapareció como un soplo y eu transforméme en materia. Eles retiraran de mí a luz en mí, y a potencia en mí me esgotóse, a potencia de luz. Esquecí o misterio en mí que antigamente me habituara a realizar. Debido a vos do temor y a potencia do incoercible, a potencia en mí desapareció. Eu transforméme en un demonio aparte que habitaba en materia, y a luz no era nele, y transforméme en un espíritu contrafactor, como un demonio que quien impulsa a pecar a las almas, que en un cuerpo material y a potencia de luz no es nele, y transforméme en un decano que eso siño no era, un espiritual. As emanações do incoercível oprimiranme violentamente, e o meu par diz para ele mesmo. O meu par, porque nos sistemas gnósticos as potencias aparecen en pares, son as sigilicias, son como pares sagrados. Y precisamente Sofía é o par sagrado de Jesús. Y Jesús ven de cima para salvar a su par mergullado na materia. E o meu par diz para ele mismo: en vez de aprenseren con luz que era nela, aprenseran-na con caos. Eu devorei o suor da miña propia materia e a angustia das lágrimas da materia dos meus ollos, para que aqueles que me oprimían no pudesen retirar o restante. O sea, si no retiraron a última luz que tiña, é porque sintió arrepentimiento y lloró. O sea, pelo menos o llorar, como dice Platón, as lágrimas son indicación de que a alma se bate contra a jaula, contra as paredes da jaula. O sea, que pelo menos ten conciencia de sí propia, si no, ni siquiera de lágrimas. Todo esto me sucedió, luz, pero tu mandamento y tu mandato, y é tu mandamento que usei acá. Claro, na realidad, o facto de que ela caíse na materia, cayó na materia siguiendo a luz. O sea, no fondo, o que ela quería seguir a luz. Mas é como dices, quiero, mas no posso. Bueno, pues ahora, con el sufrimiento vas a poder finalmente. Tu mandamento trouxeme para baixo, e eu desci como unha potencia do caos. O sea, me convertí en unha potencia do caos. É terrible, ¿no? Alma que la propia se sienta una potencia do caos, una potencia da materia, y a potencia en mí é entorpecida en mí. Mas tú, Señor, es luz eterna y visitarás a aquellos que son para siempre oprimidos. Por tanto, ahora, oh luz, elévate y procura a potencia en mí y alma en mí. Tu mandamento realizado, aquel que tú determinaste para mí nas miñas aflições. Mi tiempo es llegado para que tú procures a potencia en mí y alma en mí, y este es el tiempo que tú determinaste para me procurar. Es muy bonito, sigue, ¿no? Ese es el cuarto arrepentimiento. Finalmente, no séptimo ya es salvo y he tirado de... Bueno, no séptimo
Sofía é coroado con unha luz que ya nada pode pasar. A luz que ven do alto é unha imagen da súa propia par celeste, que é Jesús, que lanza esa imagen de luz para baixo, e esa imagen se converte en unha especie como de anjo de luz que a protege, mas ao mesmo tempo fica coroada, unha coroa que faz unha especie como de protesa mágica sobre ela, e já, ainda que esteja no caos, já non pode ser atacada pelas potencias do caos. E finalmente, já depois do 13º arrependimento, Sofía é elevada ao 13º éon, non entra nel, porque ela já non é de él, e fica fora, mas en un estado sin ser atacada por potencias, finalmente pelo menos, a espera de que retorne outra vez ese par celeste, que na realidad é o propio primer misterio, que significa o espírito máis elevado que existe, é o Logos, o espírito do Logos solar ou do universo. Bueno, estos son algunhas ideas moito básicas, moito simples, unha pequena presentación do que é o libro, de onde surgiu un pouco da súa historia, e un pouco dos seus sublimes ensinamentos que están escritos, aínda que moitas veces non se entenda todo o que quer dizer, moitas veces, no 50%, mas en todo caso están cheios de vida, cheios de poesía, con imagens sublimes e que tocan de alguma maneira a alma, con a súa beleza, tocan, despertan a alma e facen que a alma diga isto é belo, e se é belo é verdadeiro de alguma maneira, e abren en certo modo un camiño interior. Muito obrigado.